Dende hai uns anos, hai unha palabra que xa forma parte do día a día nas redes sociais, a revelación de xénero dos meninos, que non é outra cousa que dar a coñecer se vai nacer un neno ou unha nena a familiares, amigos ou incluso aos propios pais. Unha moda que ven de Estados Unidos e que naceu no 2008 cando unha muller publicou en redes que fixera unha torta con recheo rosa para dicir que ia ter unha cativa. E ese foi o comezo dunha moda. E como todo o que está en tendencia pode ser original, espectacular, diferente ou pode non saír ben directamente. Pero como en todo, hai graos de erros e hai revelacións de xénero que rematan mal. Ou moi mal. Unha parella prendeulle lume a case 20 hectáreas de terreo en Arizona. E esta outra celebración con final fatal, na que os presentes, coa emoción, nin se decataron de que o piloto perdera o control da avioneta e rematara estrelándose contra o chan. E esta moda xa está en Galicia, así que cuidado con estas celebracións que nunca se sabe como poden acabar. Aí sí, pero somos chegalegos, así que nós sempre un paso máis aló. Estades vendo a sorpresa que lle fixeron a Alejandro para saber o sexo do seu fillo, unha carreira de camións. Ele é transportista e non podían facerlle mellor agasallo de sorpresa. Aí vedes os dous camións e finalmente un deles chegou á meta. Ese camión que levaba escrito a palabra neno, saía unha cor azul, así que Alejandro ni sequera podía conter as vaguas, María. Vaya sorpresón. Carreira de camións. Home, e non me digas que non é unha sorpresa preciosa, non é para menos que lle caian as lágrimas, home. Pois aí, con esa chegada dese camión todo cheo de azul, desvelábase que era un neno, Azai, quen vai completar a familia de Esperanza e de Alejandro. Por certo, o pai da criatura xa nos escoita. Moi boas tardes, Alejandro. Hola, boas tardes. Oe, vai a sorpresa, desde logo a creatividade non ten límites en canto a isto da revelación de xénero. O teu cos camións ven de largo, non me digas que será o teu camión o que usas para traballar todos os días. Pois sí. Sí? Realmente sí. O que saleu non, porque o que saleu é un íntimo amigo que traballa con nós, pero o acompañante que leva os polvos rosas é o meu, o que traballo case todos os días con ele. Bueno, que bonito, non? Oe, contentos porque sexa un meniño ou queríades unha nena? A ver, móchate. No, vamos a ver, pois sí, contentos porque tanto a miña parella como eu, queríamos un neno. Pero bueno, a ver, Alejandro, creo que te estou perdendo eu, ademais, toda a Galicia que te estamos coitando con atención. Non sei se te podes resituar aí por Silleda, se andas por aí por Silleda nun punto de máis cobertura. Se non sube ao camión, meu home, que dende esa altura é imposible que non haxa cobertura suficiente. Non sei se me escoitas ben, Alejandro. A ver, eu sí, perfectamente. Aí está. Vamos a ver, Alejandro, todo maravilloso, todo moi bonito, e de ser os papás dun neno precioso, non o dubido. Pero aquí había moita xente que estaba nallada, Aquí, Alejandro, fixeronche bolsa por todas partes. Eu creo que dende a matrona ata a túa muller e todos os compañeiros, Sí, é que eu xa che digo, teño por suerte, tanto pola parte dela como pola miña parte, teño uns amigos bastante artilleiros. Que guai. Eu xa dixen, bueno, pois, porque isto ven de largo, habría pois algo que así nas redes sociales, falou a miña rapaza tal, de que, hostia, pitas camións, tal, gustanos os trastos, e así, con un comentario así que saleu así nunha cena, pois sería bonito así que entre nós, hasta teño íntimos amigos que son camioneros traballando. Oye, Alejandro, pero creo que a propia matrona que hai da zona de Silleda, se non me equivoco, tamén axudou a que a sorpresa fora total, non? De Lalín. Aí de Lalín. Sí, tamén axudou a sorpresa, non? É coñecida, máis ou menos. Tamén axudou, exactamente. Que guai. Tamén axudou porque é unha rapaza da nosa edad que estudou tamén, coa miña parella e tal, e cando foi da cita, pois dixo, isto está todo ben e tal, pero que o chal vou non meter non sobre, vou dar pois aos teus amigos, e nós, dicindo, estes sí que chegan a largo, Oiches, creo que vos fixeron aí unha encerrona, non fostede de xantar, engañaos, e despois, mira, tocou que tocou. Pois sí, a verdad que pois foi así de tal, porque eu aparquei o camión e tal, e xa contábamos que o sábado como tamén
viña un compañeiro que está a Madrid de traballo, de GBS, de Guardia Civil, e cando sempre ven, pois organizamos un xantar entre todos ou unha cena, e foi onde nos pillaron, fomos xantar con eles e tal, e cando tal puñaron os antifaces e dixen, hoxe pinta raro a tarde. Pintaba bastos, pero non foi para tanto, porque Alejandro, a verdade é que é unha maravilla. Además, supoño que para ti que ves de familia de transportistas, ti segues sendo transportista, e coñecer o futuro próximo que tedes ti e a tua parella tamén de mans dun camión ten que ser máis que maravilloso, así que entendemos a emoción. Sí. E viva a xente que con tanto cariño prepara estas sorpresas maravillosas. Alejandro, mandamos un bico enorme a ti, a tua parella, a Matrona, aos compañeiros camioneiros e a todos vos, familia, que de verdade sodes moi grandes. Moitas gracias por estar con nos en directo. Vale, pues mil gracias a vos. Veña, graciñas.